Trazamos un novo mapa, abrindo cancelas. Eu son Diana Parente Pampín, inspectora principal na Policía Local de Santiago e mamá de Tiago e Bruno. Este recoñecemento para min nun primer momento foi unha sorpresa, non o esperaba. O que sí tamén fixo foi como un rebobinar na miña cabeza pensando en cando era pequena e que todo este desafío ante as desigualdades entre o sexo masculino e feminino é como que xa dende pequena tiña esa rebeldía, tanto no colexio como na familia, que sempre quixen que o poder fora igualitario entre as mulleres e os homes. Tamén me gustaría ter sabido que para alcanzar a cadea de mandos, pois que non tiña que renunciar a ser nai, que ao longo do camiño sí que foron lágrimas que sufrín por ter que decantarme por un ámbito ou outro. Hoxe por hoxe estou super orgullosa de haber acadado os dous soños, tanto acadar o posto de mando na Policía Local de Santiago como ser mamá. Compostela é unha cidade referente, unha cidade comprometida, solitaria e hospitalaria que concorda á perfección cos meus valores. Moitas veces dámonos conta de como é a túa cidade cando viaxas e a outra cidade pois non reflicte eses valores que ti levas dentro. Santiago sempre foi a cidade a que quixen retornar cada vez que viaxei, donde quixen traballar e donde quixen que os meus fillos tamén a tuveran como referencia. Unha frase que me gustou moito e que a vin un día en Ames é amor ao teu. Amor á miña xente, amor á miña terra e amor á miña profesión. Para as mulleres do futuro, voume atrever a dar algún consello cando sei que cada persoa vive os seus propios zapatos e non é doado. Pero que a mí me axudaron foi confiar en min mesma e confiar na vida, que moitas veces entranos ansiedade ao que pode pasar e truncamos as posibilidades. Que confíen en si mesmas e que nadie as faga sentir pequenas. Outro consello un pouco máis profundo, pero que a mí me foi revelador, é que temos que sentir tanto a nosa enerxía yin como a yang, a masculina como a femenina, que moitas veces por demostrar externamente que somos válidas, olvidámonos do noso propio diálogo interno.